Quinto, que di moción do Grupo Socialista sobre a rebaixa das peaxes na autoestrada AP53 que une as provincias de Ourense, Pontevedra e A Coruña. A esta iniciativa presentou unha emenda de engádega o Grupo Popular. Ten a palabra para expoñer a súa iniciativa política o voceiro do Grupo Socialista, cando queira. Sí, hola, bo día a todos. Quería comenzar a miña exposición xa no contexto destes recoñecementos que estamos a facer por trasladar as nosas condolencias á familia de María Teresa Miras Portugal, que é catedrática emérita, que foi catedrática emérita de Bioloxía e Bioquímica Molecular na Universidade Complutense de Madrid. Natural do Carballiño, Finogonte, mañá será soterrada precisamente na súa terra, e foi exemplo, ademais, das mulleres que loitaron e romperon o teito de cristal cando no ano 2007 foi elexida a primeira muller presidenta da Real Academia de Farmacia española, de que ademais era ahora mesmo tamén presidenta honoraria. Ten unha traxectoria de investigación inmensa, recoñecementos e premios como a Medalla Castelao, que é un deles, pero sobre todo foi unha muller que apostou por a excelencia, por o traballo, por a innovación, por a humildade. Penso que tamén, hoxe que é un día triste para a súa familia, debemos amosarlle desde a Deputación Provincial as nosas condolencias. Dito isto, neste contexto de recoñecementos a figuras trascendentes da realidade galega, a moción que traemos hoxe, desde o Partido Socialista en relación coa autoestrada central de Galicia, penso que é unha moción que debería xenerar consenso entre todos os grupos, porque estamos a falar da autoestrada que vertreba o interior de Galicia, unha autoestrada que está conectada a súa vez con unha autoestrada de carácter autonómico, que foi realizada naquele momento por Emilio Pérez Touriño, ao fronte da Xunta de Galicia, e que ademais non foi unha autoestrada pola que se tuvese que pagar, inda que hai unha peaxe na sombra. Todos sabemos que as autoestradas, como todas as infraestructuras, teñen un mantemento, pero non foi repercutido directamente polos usuarios. E unha consecuencia de todo elo é que na AG53, no que é a autoestrada de titularidade estatal, que está dende o comenzo da AP9 hasta chegar a Dozón, desa autoestrada, de chegar a Lalín, nesa autoestrada hai unha densidade de tráfico, un índice medio de vehículos de alrededor de 6.000, 7.000, mentres que no tramo que temos entre Lalín, que non é de pagamento, e Ourense, onde conecta despois coa autoestrada da A52, o tránsito medio é de 15.000 vehículos. Iso fala ás claras de que cando se posibilita que utilizar unha autoestrada sen custe facilita o tránsito, facilita o desenvolvemento, en definitiva, e iso é o que necesitamos, sobre todo en Ourense, unha provincia que, como todo o mundo sabemos, está necesitada de un reequilibrio territorial, dunha discriminación positiva, que necesitamos, en definitiva, dos esforzos de todas as administracións públicas para conseguir deste xeito darlle un futuro á nosa terra. Claro, iso ten que ser cun acordo de todos os que estamos aquí para loitar por elo, e non cando estemos gobernando ou non estemos gobernando. É dicir, creo que en algunha das comisións alguén incluso se mostraba sorprendido, porque o Partido Socialista actuase deste xeito para unha autoestrada que actualmente é de titularidade estatal, e para que pedimos que se realice unha rebaixa no que se está a pagar. De entrada non estamos pedindo a gratuidade total, que tamén podería ser, pero sí estamos pedindo algo que é necesario, porque bloqueamos o que sería o tránsito entre Lalín, é dicir, entre a parte cando chegamos a Lalín dende Ourense e o resto da comunidade que está conectada. Bueno, é normal que pidamos algo así se todos os que estamos aquí estamos a defender o desenvolvemento de Ourense. Non é normal que estemos a pagar 6,505 euros nun vehículo lixeiro, ou 10,20 ou 12, ata 12,10 por o tránsito que hai desde Lalín hasta Santiago, ou Coruña, dependendo do caso. Cal é o problema que temos? O problema que temos é que Lalín-Santiago, que é onde remata, estáse a convertir no tramo, nun dos tramos máis caros de España. Para vehículos lixeiros situámonos no cuarto puesto aproximadamente, según os datos do ano 21, pero en algúns tramos somos o máis caro de toda a península. Iso temos que revertilo de algún xeito. E temos que revertilo pedíndolle ao Estado, que non sei o que pedimos nesta moción, instando ao Estado, ao Goberno do Estado, que neste caso, que a AP53, que é a vertiente da AG53, da estrada
da estrada autonómica, pois, bueno, na estrada estatal se apliquen pois, descontos, como se está a facer na AP9 en todos os tramos que hai desde Tui hasta Ferrol. Estáse aplicando uns descontos por parte do Estado que nos entendemos que tamén temos que reclamar para que nos favorezan a nós. Os cartos non deben irse todos para o eixo atlántico, que todos sabemos que esta autonomía, que durante moitos anos estivo a recibir fondos europeos, por o seu índice xeral de desenvolvemento, que debía tristemente gran parte da súa forza, entre comillas, ao baixo desenvolvemento interior, pois non repercutiron no interior. E, por outra banda, nós o que pedimos tamén e solicitamos que o antes posible que se faga o tránsito ou a petición desde a Xunta de Galicia para que esta autoestrada nacional pase a ser de titularidade galega para defendela dende Galicia e desa maneira para poder conseguir, oxalá fora así nun futuro, a gratuidade desta autovía, que sería neste caso unha autoestrada que conectaría íntegramente o tramo dende Santiago ata Ourense. De feito, inda que se iniciou sendo unha autoestrada de titularidade nacional hasta Lalín e despois se fixo unha autoestrada galega desde Lalín hasta Ourense, o propósito inicial era que fora unha autovía que non fora de pagamento toda ela. Pero, bueno, despois todos sabemos o que pasou e todos sabemos como, ademais, o señor Aznar deu o máximo posible, 75 anos en concesión, a empresa que leva esta autoestrada central de Galicia, algo que non repercute para nada no ben de Ourense. Bueno, tamén hai presentada unha emenda por parte do Partido Popular, que nos aceptamos, claro que sí. Nós non estamos conformes, nin o PSDG a nivel galego está conforme con que se fagan pagamentos por autovías. Creemos que non é o camiño, e menos na nosa terra, onde necesitamos máis que nunca pois, un impulso, un pulo para que o noso desenvolvemento pois, sexa o máximo posible. Por lo tanto, nada máis que dicir na miña primeira intervención, confiar en recibir o apoio dos grupos e así entre todos a ver se conseguimos que Ourense teña esa autoestrada central de Galicia que se convirta nun polo real de crecemento e desenvolvemento para a nosa provincia. De momento máis nada. Moitas grazas. Intervencións, señora Lama, cando queira. Moitas gracias, señor presidente. Pois simplemente dicirlle ao Partido Socialista que me parece unha moción moi acertada e, polo tanto, van a contar co meu voto favorable. Tamén dicirlle ao Partido Popular que a súa emenda de engádega tamén me parece acertada despois das noticias que temos que nos van chegando, non, a través dos medios de comunicación dese plan que o goberno español pretende seguir inflando a impuestos e demais ás persoas, aos cidadáns do Estado español. Polo tanto, os meus parabéns ao Partido Socialista por traer esta moción e por aceptar esa emenda de engádega do Partido Popular, porque penso que é a única maneira de remar todos xuntos para sacar algo bo para os cidadáns, que ao final é o que temos que é para o que estamos aquí, para conseguir cousas boas para os cidadáns e non para os partidos políticos aos que se representan. Moitas grazas e nada máis. Grazas, señor Caride, cando queira. Gracias, señor presidente. Bueno, eu estou totalmente de acordo ca moción, evidentemente, tal e como se expón a mesma, a comunidade autónoma estruturase a nivel viario cunha autovía AP9 que vai pola costa e a autovía central galega. Evidentemente, nestes momentos hai unha proposta de rebaixa dos peaxes entre Tui e Ferrol e, evidentemente, está convertindo a autovía central, efectivamente, en a autovía máis cara do Estado, cun coste de 1,08 euros por viaxe. En calquera caso, eu vou a votar a favor, por suposto, pouco máis hai que dicir ao respecto desta cuestión, pero si sirva esta moción para poñer sobre a mesa algo que mellor tamén teremos que abordar en algún momento, a relación ás comunicacións viarias entre Ourense e Santiago. Temos unha autovía cara, pero que se vamos en tren, o Avant, que leva un traito de 38 minutos, costa 17,70 euros. O Albia das 7 da tarde, que lle leva 40 minutos, costa 20,3 euros. E se vamos a un regional, que lle leva 1 hora e 40 minutos, costa 10,35. Se vamos en autobús, o máis barato que hai, costa 9 euros,
lle leva 1 hora e media. Por lo tanto, temos un problema nos custes nas relacións entre Ourense e Santiago, e non estaría de máis que entráramos a valorar esta cuestión, porque temos, eu mesmo teño fillos estudiando en Santiago, hai unha relación ca cidade de Santiago, e evidentemente, posiblemente, se abaratásemos os costes, poderemos o mellor reter máis xente nova en Ourense que se fora e se trasladara a Santiago e non se marchara desta cidade, o cual sería algo bastante importante cara a todos os servicios e a economía da cidade. Dito eso, simplemente confirmar o meu voto favorable e os parabéns pola moción. Grazas. Benega. Bernardo Varela, tes a palabra. Sí, bueno, respecto a esto último que decía o señor Caride, indicar que dende o BNG, en concreto Nova Presa, se leva denunciando dende hai moito tempo, e incluso nos últimos tempos xa non é soamente o encarecemento ou a carestía que ten os billetes, sino incluso a reducción de servizos, que iso tamén é fundamental a hora de manter unha comunicación fluida a través de medios públicos, non? De transporte público. Entón, por esa banda, dende logo, aí sempre nos atopará. E nesta moción, decía o señor Villarino, efectivamente foi este que lles fala o que trasladou a súa sorpresa, pero nun sentido favorable, non o tome de outro xeito, sino que foi nun sentido absolutamente favorable que fora o Partido Socialista, estando efectivamente no goberno en Madrid o propio Partido Socialista, o que traía esta reclamación. Alegrámonos infinitamente. Tamén lles decía, tanto a vostedes como ao Partido Popular, que efectivamente engadiu esta engádega, esta emenda de engádega que ten moito que ver cunha que se aprobou recentemente no Parlamento Autonómico, exactamente no mesmo senso, co acordo dos tres partidos políticos, de PSOE, Partido Popular e Bloque Nacionalista Galego, o respecto das autovías que ata o de agora non tiñan peaxe, seica non lo queren poñer. Como ben decía tamén o señor Villarino, a min o que me gustaría efectivamente que, independentemente de quen este a gobernar en Madrid, esta postura exixente de cara aos dereitos dos nosos veciños e veciñas se mantivera, porque desgraciadamente temos experiencia ao respecto do contrario, é dicir, tanto o Partido Socialista como o Partido Popular en Madrid, unos ou outros, nuns momentos determinados da historia recente, foron os que fixeron posible que as autopistas galegas do Estado sexan as máis caras de todo o Estado español, e ao mesmo tempo tamén que o réximen concesional se ampliara ata o máximo legal posible. De feito, como ben saben vostedes, moitas das autopistas do resto do Estado español teñen volto a público, é dicir, caducou xa a concesión. Sin embargo, no caso das autopistas galegas, estas aínda faltan moitos anos, décadas, para que voltan a público, porque foron efectivamente concesionadas, apurando os plazos ao máximo, e dende logo eso repercute negativamente no desenvolvemento económico do país e nas relacións incluso sociais, se me apuran, non? Entre os veciños duns e outros lugares do noso territorio. Por lo tanto, benvidas é esta proposta, dende o BNG, dende logo que a respaldamos, igual que respaldamos a emenda de engádega que, neste caso, trae o Partido Popular. Entendemos que é algo xusto, que é algo que se leva tempo a reivindicar, que no caso da AP9 foi algo que, despois me vai dicir o señor Álvarez do Baño, que xa que temos un deputado en Madrid, que fagamos forza, efectivamente, vostedes como teñen canto son agora 10 ou 11, podían ao mellor facer algo tamén aí de panca, sobre todo cando gobernan con maioría absoluta, que ten sido ao longo destes últimos anos en moitas ocasións. Bueno, pois fagan aí un poquinho tamén vostedes de esforzo. Nos con sei que agora se vai conquerir efectivamente que na AP9 se faga esa rebaixa importante. A verdade é que tardaron máis do que se debería, entendo eu, no goberno de Madrid en cumprir ese compromiso de investidura, pero creo que agora este verán se vai materializar, e, dende logo, que veña esta rebaixa tamén para a AP53, pois sería unha excelente nova, e creo que neso nos atoparemos todos traballando codo con cóbado. Nada máis, moitas grazas.
Moitas grazas. Turno para a democracia ourensana. Armando. Gracias, presidente. Bueno, efectivamente, pois moitas das cousas xa se levan dito. Efectivamente, hai unha relación importante entre a cidade de Ourense e de Santiago. Eu penso que apenas hai familia nesta cidade na que non haxa algún membro que polo menos unha ou varias veces a semana non viaxe a Santiago por unhas razóns ou por outras, non? Ou de estudios, ou de traballo, ou de xestións. De pouco nos vale a unha gran cantidad de ourensáns que hasta la liña o tramo é gratuito, si de la liña a Santiago págase pois máis do que noutros lugares se pagaría polo traxecto enteiro de 100 kilómetros o que nos vemos obligados a pagar, non? Desde logo, imos moito máis a Santiago que a Lalín, home, de vez en cuando hai unha feira de cocido e tal, pero cando collemos esa carretera, quitando mellor esa autovía, quitando mellor pois os veciños de Carballiño e desas zonas, a maioría das veces pois é para ir a Santiago. Efectivamente, o que pide a moción entendemos que é totalmente xusto, de xustiza. Tamén animaríamos ao Partido Socialista a que ten algo máis de poder en Madrid que Democracia Ourensana, pois que faga pois o que podia que faga presión ao Partido Socialista de Galicia para que se poida levar a cabo pois esta medida. E tamén nos ascribimos a emenda, a adición do Partido Popular, é un tema que xa se leva tratado, mesmo no Concello de Ourense pois se tratou este asunto. Entonces votaríamos a favor pois tanto da moción do Partido Socialista como da adición do Partido Popular. Nada máis, gracias. Grazas, Grupo Popular. Don Plácido. Gracias, presidente. Pois nada, benvidos, señoras da bancada socialista, ao lado dos que defendemos os intereses de Galicia, que hoxe, polo que podemos ver, descubren as demandas dos galegos sobre a AP53, que polo que respecta a AP9 semella que non tiveron a mesma sensibilidade. Digo isto porque no seu momento, ademais de pretender que fose a Xunta de Galicia a que pagara as bonificacións das peaxes dunha estrada de competencia estatal, repito, de competencia estatal, compre lembrar que no Concello de Vigo e na Deputación de Ourense, de Coruña, vostedes votaron non a rebaixa das peaxes da AP9 e votaron en contra da eliminación da peaxe en Redondela. O digo como dato curioso. Nós, por suposto, que estamos totalmente de acordo en que é necesario que o Goberno de España aplique bonificación nas peaxes da AP53. Ata coincidimos tamén cos argumentos aos que aluden vostedes na exposición de motivos da súa moción. Coincidimos en que a AP53 é unha das autoestradas máis caras do Estado. Compartimos a súa afirmación sobre o agravio que esta situación supón para os galegos e as galegas. Por suposto que a AP53 é un eixo de comunicación que vertebra o interior de Galicia. Ninguén dubida que a incidencia das peaxes teña unha repercusión económica maior e, por suposto, como a todas as autoestradas, o seu uso contribuye a mellorar a seguridade viaria e a fluidade do tráfico, claro que sí. En resumo, a aplicación de bonificación nas peaxes desta autoestrada é unha demanda que todos compartimos. E ata aquí as coincidencias. Xa que se empezamos a detallar un pouquiño, xa nos atopamos cunha sorte de xogo no que por unha parte exixen e por outra, perdónenme a expresión, asubían. Compren lembrar que facer fincapé en que, aínda que estamos esperando para que se fagan efectivas as bonificacións anunciadas por a AP9, seguimos esperando. Non estaría de máis que insistisen tamén vostedes ante o Goberno Central, como xa dixo o señor Ojea, quero recordar, para que non demore máis a súa entrada en vigor. E senón, vame a permitir que me dirijo ao señor Vila, que dixo ter fío directo co señor Sánchez e ben podía intervir en favor de Ourense de Galicia.
non descuide e fago canto antes, señor Vila. Como tampouco estaría de máis que a transferencia da AP9 deixe de ser obxecto de continuos retrasos co beneplácito do Partido Socialista mediante a ampliación de xeito recurrente do plazo de presentación de emendas ao proxecto de lei orgánica de transferencia da titularidade e competencias da AP9 a Galicia. Porque, deixémolo claro, tanto o Partido Socialista como Podemos Galicia en Común están a paralizar a tramitación parlamentaria. Iso é un feito real e claramente objetivo. Tanto é así que a pasada semana, en concreto 18 de maio, a mesa do Congreso que controlan vostedes e Podemos Galicia acordaron unha nova prórroga para a presentación de emendas ao articulado desta lei. E xa van 12 prórrogas, repito, 12, cando se decidirá facer a tramitación polo procedimento de urxencia. Pero retomando o caso da AP53 que hoxe nos ocupa, desde o Grupo Popular non temos obxección algunha a que se proceda a súa transferencia a Galicia. Pero esta transferencia hai que facela buscando sempre o maior beneficio para as galegas e os galegos. Igual que así o consideramos no caso da AP9, o traspaso da titularidade e das competencias sobre a autoestrada da AP53 ten que producirse nas condicións máis xustas para Galicia. Quere isto dicir que esta transferencia debe vir acompañada dos recursos necesarios para poder facer unha xestión axeitada. E tampouco entendemos que na parte propositiva da súa moción formulen que se insta a Xunta de Galicia a presentar esta solicitude. Poderían, por exemplo, propoñer vostedes que fose directamente esta corporación a que solicitara esta transferencia, pero moito me temo que isto forma parte da súa estrategia política para disimular o retraso na transferencia da AP9 e a contestación social a outras ocurrencias do ministro señor Ábalos. Aínda máis, pregúntome para que teñen vostedes aos seus deputados no Congreso, onde poderían solicitar este traspaso directamente aos seus compañeiros do goberno do señor Sánchez. Semella que, como sempre, desde que chegaron ao goberno central, barren vostedes para a casa e antepoñen os intereses do partido ao interés xeral dos galegos, asubiando, para evitar unha situación que resulta incómoda para o goberno do señor Sánchez. Repito, estamos totalmente de acordo en que se apliquen bonificacións nas peaxes da P53 e mesmo se proceda a transferencia da súa titularidade a Galicia. O punto de discrepancia está no xeito de solicitalo e desde o Grupo Popular entendemos que se debe instar directamente ao Goberno Central a transferencia o máis axiña posible, tamén da titularidade da P53 e, por suposto, que se faga cos medios económicos e técnicos necesarios para a súa correcta xestión e nas condicións máis xustas para os galegos e as galegas, como dicía anteriormente. En ese ánimo positivo de defender os intereses das veciñas e dos veciños da provincia, presentamos a emenda de engádega que obra en poder de todos vostedes e que paso a dar lectura da mesma, agradecendo xa de antemán o apoio que anunciaron todos os grupos. A nosa engádega di literalmente instar ao Goberno Central a renunciar a calquera medida que implique o establecemento do sistema de pago polo uso da rede de estradas do Estado, nomeadamente a implantación de peaxes nas autovías que ata agora son gratuitas, pola súa negativa repercusión na competitividade das empresas e na economía das persoas que residen nun territorio periférico como a provincia de Ourense e a Comunidade Autónoma de Galicia en xeral, así como a maior inseguridade viaria que xeraría polo aumento do tráfico nas vías secundarias. Polo de agora, máis nada, moitas gracias. Grazas. Abrimos segunda quenda de intervencións. Señor Rodríguez Villarino, ten a palabra. Bueno, ante todo agradecerlle o apoio aos grupos, tamén dicirlle ao representante do BNG que algún mérito terá o Partido Socialista en que chegasen as autovías a Galicia, algún mérito terá, algún mérito. Por suposto, non só o Partido Socialista, seguro que tamén o Partido Popular algo terá que ao respecto que dicir, non? En canto que dice o señor Plácido, bueno, que nos asubiamos, asubiaremos, non? Pero que si é certo é que nos estamos facendo unha solicitude que xa me houbera gustado tamén que o Partido Popular a fixera no seu momento, non?
porque fixe un relatorio de aqueles casos en que o Partido Socialista non pedía estas cousas e tal, pero mira, voulle facer un relatorio para que tamén teña vostede, porque é que non sei realmente se ten moito interese falar destas cousas, pero si lle vou dicir porque sacou vostede o tema, non? O PP rexeita rebaixas cando goberna. E poño un caso, mire, no ano 2012, o señor Rogelio Martínez, que agora está en Espourense, según parece, renovando un pouco a xestión, pois dice, ni máis ni menos, que non se vai recuperar a peaxe da AP53. Iso está ademais nunha nova que todo o mundo pode coñecer porque está a dispor de todo o mundo. Dice, la autovía de Celanova abrirá el tráfico sin peaje antes del final de año. En la misma noticia, el delegado territorial de la Xunta, Rogelio Martínez, disipa las dudas sobre el tramo de autovía entre Dozón e Ourense, donde tampoco se va a recuperar el peaje. Bueno, vale. Por dicir algo, non? O PP de Lalín, no ano 2012, vota contra a rebaixa da peaxe da AP53. Dice, no es el momento. Claro, non era o momento porque gobernaba o Partido Popular. Despois, no ano 2015, o PP rexeita rebaixar as peaxes da AP9 e da AP53. E en 2017, a AP53 queda fora dos 32,7 millóns de fomento para a rebaixa de peaxes. Pero mire, sabe vostede cando o Partido Popular votou a favor da rebaixa na AP53? Non o sabe. Digo eu. Mire, no ano 2005 creouse incluso unha comisión para a rebaixa da peaxe da AP53. E sabe quen a pediu? Pois o entón presidente desta Deputación, José Luis Baltar, que dixo que a Deputación de Ourense se sumaba a esa comisión, unha comisión específica con ese nome específico. Bueno, pois mire, das a casualidade de que o Partido Socialista, tanto en Galicia como en Ourense, a pesares de que quen goberna é o Partido Socialista en Madrid, é o que está instando ao propio Partido Socialista a que faga rebaixas na AP53. Home, se iso lle chama a subiar, eu que lle chamaría é pois ter claro cal é o destino desta provincia e a quen temos que reclamar e por que temos que reclamar. E a veces hai que loitar, incluso frente ás forzas do mesmo grupo político, se o que prima non é o grupo político e o que prima é a xente. Pero, claro, tamén quería comentar algo tamén a compañeiro do BNG, que no ano 2018 o Grupo Popular no Parlamento de Galicia pediu a rebaixa das peaxes da AP9 e da AP53, o que se abstivo o Bloque Nacionalista Galego. Por iso quero dicir que todos os grupos políticos en determinados momentos pois teñen accións que, bueno, que deberían revisar, non? Vou deixar para a última intervención unhas consideracións sobre o que é manter e non manter, neste caso as autoestradas e como se manteñen e deixan de manter. Moitas grazas. Grazas, Monse Lama. Miguel Caride non fan uso do seu turno. Corresponde entonces ao BNG. Bernardo Varela, cando queira. Eu incidir no que decíamos anteriormente, que dentro do BNG estamos completamente de acordo con esta moción e incluso que engádega do Partido Popular. Entendemos que efectivamente está máis que justificado que poñamos os intereses do país, en este caso da provincia, por riba dos intereses partidistas, e o Gallá en Madrid teñan a ben efectivamente escoitar esta demanda. O Gallá, aínda que sexa xa, vamos casi para ano e medio, non, para ano e medio xa estamos, de retraso respecto do compromiso do abaratamento e a transferencia da AP9. O Gallá, ese goberno de Madrid, do Partido Socialista, efectivamente de Podemos, tome a determinación dunha vez, porque ese compromiso xa estaba aí en riba da mesa. Primeiro era o excuso dos orzamentos, os orzamentos xa foron aprobados fai tempo e, polo tanto, creo que non hai máis que agardar para que eso se poña en marcha e, a continuación, que se formalice o traspaso da AP53 e tamén eso con un acompañamento económico que permita esa rebaixa. E con carácter máis xeral, o que decía o señor Caride,
que compre, de feito, no turno de vogos levarei algo ao respecto, o tema de visualizar no seu conxunto o transporte público no país, en esta provincia en concreto, porque incluso estamos indo non cara a un nivel de mellora, sino cara a un nivel de deterioro. No que decía inicialmente o señor voceiro do Partido Socialista, só faltaba que non se houbera feito ningunha autovía por parte dos gobernos de Madrid no país en xeral, vamos, só faltaba. Sería algo sí que significativo, cando menos, non? Bueno, non sei como poderíamos encaixar eso dende aquí. O AVE, por agora, sei que no 92 chegou a Sevilla e aquí vai chegar, chegar ainda non chegou. Entón, bueno, pois, efectivamente as autovías foron chegando, non tan áxiles como en outros lugares, e aí temos tamén o exemplo do AVE, que sei que vai chegar. Nada, veña, moitas grazas. Grazas. Democracia Ourensana, Armando. Bueno, gracias, presidente. Bueno, pouco máis que engadir, ao mellor por facer algún comentario, esta vez en relación coa engade do Partido Popular. Unha das cousas que dixo o señor Plácido sería que se incrementaría pois o tráfico nas carreteras nacionais e nas carreteras secundarias. Eu particularmente penso que eso solamente sucedería de xeito provisional, caso de que, no caso de que esperemos que non suceda, desde logo, estamos instando para que non pase, que haxa que pagar polas autovías, pero eu penso que ao cabo de 4 ou 5 días estaría todo o mundo usando a autovía e estaría pagando, porque decía o señor Orwell que a xente soporta os abusos cando ve que todos os demais tamén os soportan, non? Entón, lembraseme cando se empezou a cobrar por aparcar, non? Que tamén os primeiros días estaban as plazas da hora totalmente vacías e todo o mundo buscaba, pero ao cabo de 4 ou 5 días, pois temos esa componente, digamos, masoquista, e a xente pois empezaría a prescindir de outra clase de gastos e pagaría por... Entonces, por facer así ese comentario. O incremento de tránsito polas nacionais sería seguramente cousa de poucos días e despois agacharíamos a orella e pagaríamos. O sea que, por se acaso, vamos a instar a que non haxa que pagar as autovías. Gracias. Grazas, Grupo Popular. Plácido. Gracias, presidente. Señor Rodríguez Villarino, cando vostedes exixen por un lado e asubían por outro, quero dicir literalmente que veñen vostedes aquí exixindo, mentras en Madrid seguen a dar largas para a rebaixa da AP9, por exemplo. Esa rebaixa que o señor Ábalos, tan aficionada ás grandilocuencias, entre outras cousas, do señor Zapatero, por exemplo, cualifica como o caso histórico de Galicia. A verdade é que compre valor para falar por un lado de rebaixas históricas e por outro planear a implantación de peaxes nas autovías estatais que ata agora son gratuitas. Ese é o que se nos di. É dicir, mentras os galegos e as galegas agardamos pola prometida aplicación da rebaixa das peaxes na AP9 e agora solicitan vostedes que tamén se fagan as rebaixas na AP53, ven o do Sánchez Ábalos a dicir que existe a posibilidade de que paguemos novas peaxes polo uso de vías que ata agora son gratuitas. E todo isto xerando unha enorme confusión polas mensaxes contradictorias dentro do propio goberno sobre a aplicación desta medida. E digo dentro do propio goberno, que pasará cos cidadáns. Aplicar peaxes nas autovías é un asunto de gran calado que ten repercusión en moitos ámbitos, neso estaremos todos de acordo, seguro. A calidade de vida, a competitividade económica ou mesmo a seguridade viaria. O pago polo uso das autovías derivaría moito tráfico, especialmente o pesado, cara ás estradas convencionais, señor Ojea, máis tendo en conta a difícil situación económica derivada da pandemia, non o duden. Así o din os profesionais. E no caso de Galicia, da nosa provincia, esta pretensión podería agravar aínda máis a desvantaxa que supón ser un territorio periférico, porque en Galicia, e máis concretamente en Ourense, o pago por quilómetro percorrido sería claramente discriminatorio para as galegas e os galegos que temos que desplazarnos máis pola nosa situación xeográfica. E mentras a maior parte dos países europeos están a rebaixar os impostos, aquí
o que vostedes chaman goberno progresista fai todo o contrario, sube e pensa subir canto imposto poida tocar. Miren vostedes como deixan, por exemplo, ao sector do automóbil que xa paga impostos de abondo como o imposto de circulación, de matriculación, o IBI, o dos carburantes, ou a taxa de aparcamento, para ver agora tamén como se pretende cobrar pola mobilidade tan necesaria para traballar e que perxudicará a moitos traballadores autónomos e do sector dos transportes. Pero pese a todo o exposto, si vamos a votar a favor, como xa dixen, da súa moción, aínda que presentando a emenda de engádega a que xa me referín, igual que onte no Parlamento galego, onde por unanimidade aprobouse unha resolución, esta a iniciativa do BNG, para mostrar a rotunda oposición de Galicia ás peaxes nas autovías. Como dixen na miña primeira intervención, benvidos, señores da bancada socialista nesta Deputación, ao lado dos que defendemos os intereses de Ourense e de Galicia por riba das siglas políticas. E personalicen vostedes esa benvida porque tampouco debemos esquecer que onte no Congreso, onte precisamente, o Partido Socialista votou en contra dunha moción do Partido Popular na que se pedía a renuncia a esa posibilidade de cobro nas autovías que o Goberno xa anunciara á Comisión Europea como unha das medidas a adoptar dentro do plan de recuperación. Unha moción que si apoiaron os seus socios de Goberno, Podemos, ademais de o propio PP, BNG, Vox, Ciudadanos, UPN e Foro Asturias. Polo tanto, espero que nesta corporación abandonen esas contradicións e así sexan máis sensibles ás demandas das galegas e dos galegos como onte, precisamente, en Santiago. E dito isto, uns apuntes breves, señor presidente. Señor Varela, é verdad que temos máis deputados que vostedes no Congreso, pero nós non fomos os que puxemos ao señor Sánchez de presidente do Goberno. Mire se vostedes tiveron algo que ver. E logo, señor, sí, non? Algo terían que ver. Digo eu, pois a ver se eso repercute na súa terra, non só en Allariz, que tamén me parece que non, noutras épocas sí, pero nesta me parece que non. Creo que apuntaron mal esta vez. Alguén o dixo do seu partido, non eu, Alguén o dixo. A que xente puxemos aí? Non o dixen eu, E con respecto ao que dixo o señor Villariño de outros responsables políticos do meu grupo, non vou entrar en valoracións que fixeron fai moitos anos e no seu momento. E se o PSOE votou a favor de algo no ano 2005, a oportunidade ten agora de cumplir ese compromiso. Agora ten a oportunidade. E, por suposto, alégrome que o dixera, totalmente de acordo en que debe primar as persoas e o territorio e non os partidos políticos. A ver se é verdade, porque iso é precisamente o que esperan os veciños e veciñas desta provincia de nós. Nada máis, moitas gracias. Grazas. Turno de peche, señor Rodríguez Villarino, cando queira. Bueno, moitas grazas a todos. Señor Plácido, gaña moito cando non lé. Entonces, cando trae un discurso pensando que a cousa vai ir aquí, que vamos a ir a refrega e todo o demais, non. Pode apartar os apuntes e pode falar como fixo agora con máis liberdade, que é moito mellor que o que traía escrito aí co ordenador. Mire, é moito mellor así. Polo demais, a ver, hai unha cousa que temos que ter moi clara. Non, mire, dicíame vostede que por que non o pedimos directamente. Home, o mellor é que igual pensa facer esta deputación aquí como en bande. Vai asumir entonces o pagamento na sombra do que vai levar a autopista da P53 a Deputación de Ourense. Eu sou que vai ser a Xunta de Galicia, a ver como é isto. Se me explica vostede, a mellor resulta que non é a Xunta de Galicia que vai ser a titular, vai ser a Deputación de Ourense. E se vai pagar na sombra como en bande, pois a mellor igual ten razón, Pero eu creo que hai que pedirle á Xunta que vai ser a titular se se fai esa transferencia. Creo. Por outra banda, mire, teño que dicirlle tamén que isto que teño aquí na miña man, sabe como se chama? Sabe que é o INECO? O INECO é a empresa de enxeñería do Ministerio de Fomento que fai cálculos para Renfe, para DIF e para o propio Fomento. Este informe é de 2018, encargado por Partido Popular. E sabe cando entraba en vigor? No 2021, agora mesmo. Sabe vostede ese globosonda que decía, no, o Partido Socialista di 1 céntimo por kilómetro e tal. Sabe cal é o importe medio que decía o seu partido co INECO é que entraría en vigor hoxe? Pois mire, voulle dicir 11,54 céntimos para vehículos lixeiros e 16,94 para vehículos pesados. Caramba. Oiga, é oficial, Entonces, a ver, vamos a ser un pouco serios
xa que estamos e vamos a apoiar todos estos, pois, mira, en vez de botar os trastos sin fundamento, e ademais de acusarnos a nós, de estar aquí de incoherencia, si a incoherencia é que nós lle pedimos algo ao noso partido en Madrid, que lle estamos exigindo, pois somos incoherentes. Pero incoherentes a hora de defender a xente de Ourense, non. Eso non, señor Plácido. Mais nada. Grazas. Si lles parece, dado que o voceiro do Grupo Socialista admitiu a emenda de engádega, vamos a facer unha votación conxunta do punto coa engádega da moción do Grupo Socialista coa engádega que presentou o Grupo Popular incorporada xa. Votos a favor? Unanimidade. Moitas grazas. Queda aprobado.